Despois de 5 meses de formación con clases teóricas e prácticas e a falla de apenas un mes para o remate deste obradoiro de emprego na especialidade de repoboacións forestais e silvícolas, o traballo dos alumnos participantes nesta iniciativa formativa xa está a dar os seus froitos, coa recuperación dunha zona arborada no Turreiro, a carón do río Té. Un espazo de gran valor paisaxístico descoñecida para a maioría dos veciños da zona, que agora poderán disfrutar dela. A zona na que se escolleu traballar é nesta parte descoñecida para moita xente de Rianxo, que quedou taponada polo polígono empresarial e que de alguma maneira agora acompaña o río Té durante 600-700 metros. Non? Cando falamos con veciños aquí da zona, pois tamén nos trasladan que lles gusta como está quedando, e incluso na zona dos muiños, pois nos din que non se acordaban como estaba. Ahora que o despejamos, pois fai 40 anos que non os vían. O traballo dos alumnos baseouse principalmente na limpeza da maleza existente, a eliminación de especies invasoras e a retirada tamén do lixo esparexido, que facía do lugar un espazo degradado. Bueno, ahora estamos con remates e cousas máis de detalle, estamos nos metendo máis na zona de servidumbre do río, nos 5 metros, entonces estáse quitando as leñas secas, quitando un pouco as silvas que pode haber ou algunhas xestas. E a única mágoa que temos é que non dure máis tempo, porque as posibilidades que están sacando a luz son moitas e o traballo que están facendo, desde logo, é espectacular. No obradoiro, integrado nun programa de garantía xuvenil, participan 14 alumnos, todos eles mozos e mozas menores de 30 anos, os que se lle abre a posibilidade de obter un certificado de profesionalidade de validez nacional. Sí, pois moi interesante, non? Pois, por exemplo, no meu caso é a primeira vez que collei unha motosserra, unha desbrozadora. Non me vía no nivel, pero moi ben, moi ben. Non, a verdade é que era, o sea, aparte aquí, ainda que son daqui, nunca viñera, así que é moi guai. Forestal tampouco, nin idea, nin na casa, coller desbrozadora, nin nada, así que guai. Para moitos deles é a súa primeira experiencia laboral, e deste xeito ábreselles para o futuro a posibilidade de achegarse a un novo posto de traballo. Sí, eu supoño que sí, porque, bueno, esta zona, agora realmente, cando nos non vayamos, vai quedar libre, o sea, sen mantemento, así que supoño que se nun futuro a queren seguir tendo en condicións, tanto este lado do río como do outro, que sí que será un bon nicho de empleo, así que, perfecto.